Bueno, bo día a todos e a todas e antes de nada, boas festas tamén para quen nos este vendo. Vamos a dar comezo ao pleno extraordinario urxente número 16 do 26 de decembro de 2025 e deixademe aproveitar para felicitarlle o santo a todos os Estebans do Concello, especialmente a parroquia da Velleira, que celebran o seu patrón hoxe. Especialmente a teu pai será... Tamén, mas o meu irmán. Pero son os Estebans de toda a parroquia, que hai máis. Bueno, vamos a dar comezo a orde do día e na parte dispositiva o primeiro punto é a ratificación da urxencia. A urxencia ben dado porque hai que publicar o acordo hoxe como moi tarde para que poida publicarse no BOP hoxe o último día que permiten o envío. Entón a urxencia ben dada por eso, xa a resolución xa está, bueno, resolución non, perdón, o acordo xa estaba aprobado no anterior pleno, pero presentarse alegacións hai que resolvelas. Turnos de palabra, Partido Popular. Pois sobre a urxencia, efectivamente, que os veciños sepan que hoxe a urxencia ven motivada a que é o último día para enviar a documentación a modificación da subida da taxa do lixo a todos os veciños de Muros a publicarse no boletín oficial para que entre en vigor no 2026, no 2026. Non teríamos que chegar a este momento así a prisas e correndo si tuveran a ben resolver os seus debates internos deste combinado de goberno en tempo e en forma, porque levamos arrastrando o tema da taxa do lixo desde primeiros de ano casi. Durante moitos plenos ou durante moitos meses non se fixo nada e despois, claro, chegan os apuros cando se traen as cousas á última hora. Sobre a urxencia, nada máis. Gracias. Ben. Partido Socialista, sobre a urxencia. Buenos días. Vamos a ver. A min resonoume eso de non se fixo nada. Porque non é consciente do tempo de que este grupo de goberno levamos traballando para conseguir que a subida do lixo, que é inevitable, fora de acordo e o menos gravoso para os veciños de Muros. Ese foi o tempo e as liortas que tuvemos dentro do grupo de goberno porque había tiñamos diferencias sobre as cuantías dos pagos. Non foi outro motivo, foi ese literalmente. Entonces, creo que foi a proposta tamén e a recomendacións do Grupo Popular que estarían de acordo en votar a favor a modificación do lixo si trouxéramos unha depuración do censo do lixo. Iso costou moito traballo facelo, intentamos facelo con medios propios, é un traballo debido a que non estaban os datos actualizados no Concello e tuvémoslo que facer con toda a intención de que a subida fora o menos gravosa para os concellos. Ese foi o motivo polo cal tuvemos que estirar a resolución da subida e creo que todos os veciños e nós, o grupo de goberno e toda a corporación debemos estar contentísimos de chegar a este punto porque se anda pola rúa e escuta os veciños verán que están contentísimos de cal foi o resultado e se o comparamos cos gobernos dos concellos veciños e non tan veciños do Partido Popular ven que a subida é desmesuradísima e que agravan os veciños de forma que neste momento non casi inasumible. O Concello de Muros fomos quen de facer unha modificación en esta ordenanza acorde ás necesidades do Concello e tamén acorde sobre todo ás necesidades dos veciños e conseguir que a subida fora prácticamente insignificativa. E por eso chegamos hasta o fin do plazo, pero o fin do plazo non quer dicir que estemos fora de plazo. E eu deso sei un pouquiño e vale aprobalo, ainda que sea o Día de Gracia. E nós estamos aquí para poder aprobar isto e conseguir
que o Concello contemos cos ingresos necesarios e os veciños se sintan satisfeitos con esta labora do Concello, que ahora mismo xa se sienten satisfeitos. E non se sentirían se non acabáramos aprobando a ordenanza que lle comunicamos a todos. Rematou? Señor Lago Álvarez. Abstención. Sobre a urxencia, non di nada máis. Ben. Bueno, pois eu, referente ao que dicía a concelleira do Partido Popular, sí, é certo que imos no último día, pero é moi fácil de explicar isto de chegar ao último día. Mire, levamos dende 2014 sen actualizar... Levamos desde 2014 sen actualizar os prezos da ordenanza do lixo, desde 2014. Formamos parte dunha mancomunidade que na súa maior parte do tempo estuvo presidida por alcaldes do Partido Popular, por certo, que chegouse a situación a que se chegou na mancomunidade co sobrecuste en comparación co que se viña dando de chegar casi a triplicar o prezo que se pagaba polo lixo. Parece que agora se van estabilizando un pouquiño as cousas, pero esa estabilización supón un custo moito máis elevado do que se viña pagando. Vimos dun concello que durante 4 anos estivo gobernado por un goberno que non podía quitar propostas adiante en pleno e nunca actualizou esta taxa, e por outro goberno do que vostede formou parte, sendo ademais vostede a concelleira de Facenda, que por algún motivo que vostedes saberán non quixo actualizar as taxas. Actualizar as taxas é responsabilidade, porque todos sabemos, ou deberíamos saber, que o que se pagaba fai 11 anos xa só de salarios a traballadores e na recollida de lixo. Hai xente que traballa e que ten que cobrar o seu salario a final de mes, como todo o mundo, xa só o que aumentaron os salarios dos traballadores era de esperar que iba a levar apareado un aumento na taxa de recollida, porque hai que actualizar os salarios, é o que ten ser xustos coa xente, sin meterse en máis. Vostedes saberán por que non quixeron facer esa actualización. Eu xa teño comentado moitas veces, vostedes tiveron a sorte de poder gobernar sen unhas normas coas que a nós sí que nos toca gobernar. Unhas normas que xa lle dixen moitas veces, impuxo o partido do que vostede forma parte a nivel estatal. Había diferentes posibilidades a día de hoxe para actualizar a taxa. Desde o grupo de goberno escolleuse a menos gravosa para os veciños, porque os veciños non son quenes teñen que pagar a deixadez que houbo a nivel concello para actualizar a taxa e a nivel mancomunidade para non seguir adiante coa nova licitación. A suba que se propón ven a supoñer máis ou menos €1 ao mes, non máis. Bueno, subir €1 ao mes en 11 anos, creo que non é a morte de ninguén, máis que nada porque aquelas persoas que non... Salud. Aquelas persoas que non poden asumir o custo do lixo teñen dereito a bonificación do recibo do lixo. Entón, bueno, vendo o que teñen que subir concellos veciños e máis concellos de toda Galicia, porque o batacazo que levan as taxas do lixo a nivel de toda Galicia, pois deixa o euro mes que nos toca en Muros, pois casi como se nos estivesen regalando o lixo. Hai que facer máis cousas? Sí, hai que facer máis cousas, pero hai que ter as ferramentas para poder facelas. E a día de hoxe non temos as ferramentas, nin nós, nin prácticamente ningún dos concellos dos que formamos parte da mancomunidade, ningún dos concellos ten as ferramentas. Entón, para
seguir aprobando ordenanzas que non graven as cousas como as teñen que gravar, optouse por subirlle o menos posible aos veciños. E isto sobre a urxencia. Segundo turno de palabra sobre a urxencia, Partido Popular. Nada máis. Partido Socialista. Señor Lago Álvarez. Bueno, xa dixo antes a abstención. Non vou intervir, tan só necesito algo. Si se me fai unha fotocopia do informe de intervención acerca do punto que vamos a tratar, porque nada ocupado. Unha fotocopia, o informe de intervención. Espere, doulle o meu. Si é posible, si é posible. Informe sobre as alegacións formuladas, sí. Ben. Teño aquí tamén. Vale. Entón, sobre a urxencia, vamos a pasar a votar a urxencia. Votos a favor da ratificación da urxencia? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a urxencia. Ben, vamos entón agora xa en materia. O segundo punto da orden do día é a resolución das alegacións, e no seu caso a aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal. Presentáronse tres alegacións á proposta de resolución. Unha delas presentada polo señor Manuel Secundino Lago Álvarez, a seguinte por María Inés Monteagudo Romero e a terceira por Manuel Codecido Lorenzo. Ben, o informe de intervención que xa se lle remitiu, vou pasar únicamente a ler a proposta de acordo do informe de intervención, porque, bueno, xa todos puidemos ler o que se propoñía. A proposta de acordo elaborada no informe de intervención di que, primeiro, desestimar as reclamacións presentadas por don Manuel Lago Álvarez, María Inés Monteagudo Romero e don Manuel Codecido Lorenzo, de acordo coas consideracións expostas. Segundo, aprobar definitivamente o expediente de modificación da ordenanza fiscal reguladora, da taxa pola recollida do lixo. O acordo de aprobación definitiva e o texto da ordenanza deberán publicarse no Boletín Oficial da Provincia para a súa vixencia e impugnación xurisdicional. E o cuarto, comunicar o acordo e o texto da ordenanza municipal ás administracións do Estado e da Comunidade Autónoma dentro do prazo de 6 días seguintes á súa aprobación, cumprimento do disposto no artigo 196.3 do Real Decreto do 28 de novembro polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. E o quinto, notificar o presente acordo aos interesados con indicación dos recursos que procedan. Ben, non quero estenderme no informe de intervención, que é o que desmenuza o porqué da desestimación das tres alegacións presentadas. Entón, xa remetíndonos ao que se dixo durante a urxencia, creemos que é unha ordenanza que consigue unha modificación dos prezos, que consigue non gravar a veciñanza, que, como xa se dixo, a día de hoxe é moi difícil medir realmente o que di a lei de que quen contamina paga. Unha das cousas que máis se repite nas alegacións, que de feito repítese nas tres alegacións presentadas, é o feito de que non se teña en conta o número de persoas que viven nunha vivenda. Eu digolles que o número de persoas que viven nunha vivenda non é para nada representativo do que se xera ou o que non se xera. E voulles poñer un exemplo. Unha persoa que viva soa é acostumada a consumir produtos envasados, vai a producir moito máis lixo, xa só en envases, que unha familia de 5 ou 6 persoas ou máis, afincada no rural, que teña galiñas, porcos ou terreos. Porque todos sabemos que non somos... por sorte para todos, non somos urbanitas que nunca viran como funciona o campo, que ali onde hai animais apenas se xera orgánico para o lixo.
Entón xa só por ese motivo se reduce moitísimo a cantidade de lixo que se xera. Está máis que comprobado que o padrón non é representativo. De feito, houbo varios escritos da Asociación Española de Familias Numerosas, por certo, que presentaron no Concello, non presentaron alegacións, pero sí que presentaron esos escritos no Concello, imagino que en todos os concellos, de cara á revisión das taxas, nas que piden que precisamente non se teña en conta o padrón, porque en proporción xenera moito menos lixo por persoa unha vivenda con moita xente que unha vivenda con pouca xente, o que tamén é entendible no sentido no que si facemos unha división por persoa sobra menos de cada un. Bueno, en xeral xa ven o informe de intervención fai a referencia a todos os temas legais. Nós facemos esta referencia en cal foi un dos motivos de non incluir o número de persoas empadronadas. Por outro lado, estaríamos con que as vivendas que non teñen xente empadronada non pagarían, pero sí que xeran. Entón, a realidade é que a única forma realista e xusta de saber canto xera cada fogar é pesando canto lixo sae de cada fogar. E a día de hoxe non temos os instrumentos para poder facelo. Turnos de intervención, Partido Popular. Pois alégranos que teña claro as cousas que non hai que ter en conta para a modificación da taxa do lixo, pero é unha pena que non as teña en conta no outro sentido. Nós non subimos a taxa porque non fixo falta daquela. Non sei se foi sorte gobernar 2 anos durante a pandemia do COVID, pero bueno, a usted parecelle que foi moi fácil porque ninguna nin outra se puso en contacto con nós durante ese tempo para ver se necesitábamos algo. Esa foi a suerte que tuvemos nós no noso mandato. Que as nosas aportacións, entre outras, depurar o censo, que, bueno, si se tivo en conta, eso é certo, as aportacións que fai este grupo o que pretenden é que unha vez que se toma a decisión de modificar unha ordenanza, co traballo administrativo efectivamente que hai detrás, e que é carga para os funcionarios únicamente, esta modificación sexa o máis xusta posible e que perdure no tempo e se adapte, corrixa os defectos que ven polo tempo ou por os cambios características do servicio, os cambios nos consumos, pois sexa a mellor posible e non unha modificación únicamente que neste caso é unha subida da taxa do lixo para os veciños. Non fan falta calculadoras, señora González, só fai falta sentido común. Sodes maioría, as aportacións que fixemos de forma reiterada pasaste delas polo forro, únicamente cando o cabreo pasou entre as dúas, pois o grupo do BNG, aínda cando estaban cabreadas, claro, votou en contra desta modificación e, segundo as súas verbas, coincidía ca nosa postura. Dixo a alcaldesa no último pleno que a miña compañeira tampouco nos comentaba as cousas que pasan na reunión da Mancomunidade, e a veces hai falta de tempo, pero o que non é de recibo é que vos faltedes a última, sendo 7, a última reunión da Mancomunidade, porque que sepa que se pode delegar, ou pensa que os seus compañeiros non van a ser capaces de seguir o que ali se fala. Claramente, os veciños teñen que saber que a partir do 1 de xaneiro hai cambios na xestión da Mancomunidade que nos van a afectar, en teoría, de forma positiva e, por o tanto, como din vostedes, un euriño cada mes non supón nada, para que subilo. Esperar a esas modificacións, a eses cambios estatutarios da Mancomunidade e despois establecer as cuotas o mellor posible. Na Mancomunidade, que usted mencionou, ademais, si teñen en conta os criterios, os posibles criterios nos que se pode basear esas modificacións das cotas, criterios que están recollidos no informe do Tribunal de Contas derivado da auditoría que sufreu a Mancomunidade. Pero claro, como non se van ás reunións e tampouco se delega, pois é o que ten. Non fai falta un único criterio, pode ser unha combinación deles.
non só o padrón, a poboación, o territorio, reciclaxe, consumo de augas, número de contenedores, rutas, ali hai moitos criterios que se poden ter en conta. Ben, por todo isto, esta modificación, que en realidad é unha subida de tasas, non se adapta tampouco aos cambios inminentes que vai haber e que podían liberar os veciños de Muros desta subida da tasa, sexa €1, 2 ou medio, porque non para todas as familias supón o mesmo esforzo, eso é verdad, pero ao final é unha subida. Nada máis. Ben, Partido Socialista. Oise. Sí. Bueno, vamos a ver. Eu primeiro, antes de explicar cal é o motivo polo cal o fixemos desta maneira, as súas manifestacións, temos que decir, primeiro, está claro que quen non fala entre sí son des vós. A ver, que non falabades co que está de baixa, pois iso sabíamos, sabe todo o pueblo, pero que non falabades que a portavoz, eu acabo de darme conta ahora. Sabía que non había moita comunicación, pero non sabía que había tanto oscurantismo, porque cansouse de repetir que non fomos a última reunión do lixo. A última reunión do lixo fun eu e máis Inés. Houve unha semana pasada, guapa. A semana pasada, a mí non me como, yo non sabía. Pois a última foi a semana pasada. Pero cando hubo que aprobar os presupostos, estábamos Inés e Meseu, as dúas. Co cal, se non yo dixo, enfadadas, non estábamos a alcaldesa Meseu, estábamos todo o grupo de goberno. Eu con Sandra con el con Mario con Maruxa, estábamos todos enfadados. Ese día estábamos todos enfadados. Tocou pleno, bueno, pois viñamos enfadados ao pleno. Pero foi o que pasou. Pero seguimos defendendo e traballando no que tiñas nas nosas responsabilidades, que neste caso era modificar a taxa do lixo. Tamén me gustaría que na segunda intervención me definira salir del forro, porque eu non sei o que é salir del forro. E despois dixo que simplemente isto foi traballo dos funcionarios. Co meu respeto para os funcionarios que si traballaron e axudaronnos moito a facer isto, esta basicamente é unha labor política para ter, ríase usted o que le dá a gana, entendo que se ría porque usted non foi capaz de facelo. E como vostede non foi capaz, e deu a palabra capaz, entre comillas, de facelo, que levou Facenda e non se dedicou a Facenda para nada, porque a persona que leva Facenda, e digo yo por experiencia, que levo 2 anos levando Facenda, e son incapaz de salir do despacho, porque necesito estar aquí, e non andar pola calle mirando obras, sin levar obras, porque para eso está a miña compañera Laura. Se eu me dedico a levar outra cousa, Facenda deixaría como deixastes vos. E non é que non fixera falta adaptar as ordenanzas. Claro que facía falta. E está claro que coñecíamos todos o presuposto do seu goberno. E facía moitísima falta. Que pasa? Pasamos de todo e non é máis fácil pasear polo pueblo, que nos vexan paseando polo pueblo, que traballar no concello. É moito máis fácil. Pero a nós, particularmente, a mí non me fai falta que me vexan polo pueblo, porque todo o mundo sabe a miña capacidade de traballo. E está claro, traendo aquí agora esta modificación do lixo e a máis modificacións de ordenanzas que levamos facendo desde que estamos gobernando esta legislatura. É certo que os funcionarios fixeron o seu traballo, pero tamén é certo que no Concello, e xo dixe na miña primeira intervención, non tiñamos as ferramentas suficientes para facer unha depuración real do censo, que xa adiantamos aquí que non acabamos de facer, que seguiremos facendo para conseguir maiores ingresos para o Concello, sin gravar novamente ou de outra forma distinta, que unha diferencia d'€1, que lle parece moitísimo, pero vai usted a outros concellos do PP a ver cal deles foi capaz de facer a labor que fixamos nós, ningún, porque levan eso es ADN del Partido Popular. E agora vámonos meter e quero dicir que tuvemos que contratar unha empresa especialista, porque desde o Concello non fomos quen, nin os funcionarios, nin os políticos, facer a idea que nós tiñamos. E quero dicir que esta é unha labor
puramente política. Decidimos facelo desta maneira, tendo en conta o número de vivendas e depurando o censo, facendo constar de que hai vivenda, hai inmobles nos que hai 2 ou 3 vivendas, bajo I2, independientes, ou bajo I3, e está se pagando un único recibo de lixo. Eso foi importantísimo para conseguir que a subida dos veciños fora mínima. O sea, donde había un baixo, eu xo digo por min, eu teño na casa do meu fillo hai un baixo e unha vivenda, e estábase pagando un único recibo de lixo, o do baixo, que é o máis caro, de acordo, pero arriba non se pagaba lixo. Entón, fixemos unha depuración en todo o Concello de Muros, dividindo, e de aí xeneráronse un número importante de recibos, e con eso, dividindo, que si fai falta calculadora, a usted non porque, non sei, debeu estudiar por libre, pero a mí fai falta calculadora cada día máis, e cas gafas, e non xa nada. Bien, entonces decidimos actualizar ese censo e aí salíronos un número importante de recibos. Dividimos entre ese número de recibos, pero só cambiamos a cuantía e o número de recibos. Non cambiamos a ordenanza en sí, por qué? Porque estamos de acordo en que as bonificacións van ser as mismas e o resto vai ser todo o mismo. A proposta das alegacións, pois sería outra posibilidade, e mil máis, o sea, non solamente a nosa, sino que nós barexamos un montón de posibilidades para que isto fora o máis efectivo para o Concello e o menos gravoso para os veciños. Creemos que acertamos e con respecto ás súas propostas tamén estudiamos esa proposta e cos técnicos ao lado e tal e como din os informes técnicos, a máis favorable para todos foi a que nos acordamos e trouxemos aquí para a súa aprobación. Número de membros reales dunha vivenda. Cales son o número de membros reales dunha vivenda? Como sabemos cales son e que non estamos prexudicando a uns en favor de outros? En Muros, creo que sabemos todos que hai un montón de vivendas vacacionales. Aí non vive nadie durante o ano. Que pasa? Non pagan lixo por encima. Por encima non pagan lixo. Bien. Conocerán vostedes que o Real Decreto Lei di que é obrigación de todos os inmobles o abono da tasa do lixo. Entón, primeiro nos tenemos que someter al paraguas de la lei. E aí dentro podemos rolar o que queiramos, pero hai que someterse aí. Ben, entón, como sabemos cantos hai? Primeiro, non é real o censo de Muros, sabemos que non é real. Por qué? Polas características do noso concello. Hai moitas vivendas onde hai empadronadas simplemente 2 persoas. Por qué? Os xóvenes, aínda que si viven cos pais, non están empadronados aí. Por qué? Por motivos de matrícula, por motivos de alquileres de pisos onde están estudiando e por motivos de que cando eles están traballando fora gustaríalle seguir empadronados no seu concello, a moitísimos deles, pero as condicións económicas actuales exixen outro tipo de cousas. Por exemplo, se vostede compra unha casa en Coruña e pide unha hipoteca, vostede ten que estar empadronado ali. Ten que estar, non necesariamente, pero dende logo salelle máis barato estar empadronado ali que estar empadronado en Muros con todo o cariño que lle poda ter o pueblo. Co cal, cuánta gente vive en esa vivienda? Realmente viven todos, pero empadronados 2. Con todas probabilidades. Vamos a outro lado. Nas casas en zonas máis turísticas, vamos poñer Louro, vamos poñer Esteiro, que cantos hai empadronados en esas vivendas? Nadie. Ou unha persoa. E cantos veñen aquí? Pois o mellor 6, 8, 10, non sabemos. É moi difícil. Eso, primeiro, é moi difícil. E segundo, tamén había que valorar o tempo de ocupación. Porque se dicimos, aí hai empadronado por exemplo, no piso de arriba da miña casa, que é de xente de fora, hai empadronada unha soa persoa, unha. Son 6 de familia.
Canto lixo xenera esa xente? Pois non o sabemos. Por qué? Porque aí xa fai falta, volvo a repetir, ter unha calculadora científica. Porque hai que valorar os metros cuadrados, hai que valorar a xente que vive ali, hai que valorar o tempo que ocupan a casa, porque en todo ano veñen en tempo contado, cando non están, lóxicamente, non xeneran lixo. Gustaríame que escuitaran ben os meus argumentos para que se deran conta de que a súa proposta é inviable, primeiro, e segundo, é moito máis gravosa para os veciños e nós o que queremos é que todo o mundo teñamos a nosa obriga de pagar o lixo, pero tamén o noso dereito de que sexamos iguales e que a modificación sea de acordo o máis xusta posible. O sea, de acordo co que está pasando ahora mismo no Concello de Muros. E ahora mismo no Concello de Muros está pasando que no inverno somos menos da mitade da población. E no verán somos un montón máis. Pero como se valora eso e como se mide eso? Non como din vostedes, porque eso é imposible. Imposible. O sea, non podemos decir que nunha casa vive só unha parexa se teñen 3 fillos e veñen só os fins de semana, porque non están empadronados aquí e veñen en todas as vacacións. Que facemos? 2, 3 criterios para cada casa. Vostedes non foron capaces de facer un, non foron capaces. E nós, que facemos un, que creo que estamos orgullosísimos deso, e que nos felicita a xente pola calle, veñen vostedes ahora con tonterías simplemente para que non sexamos capaces de adaptar ese recibo do lixo á realidade. E seguimos dicindo que estamos traballando en isto para poder depuralo e facelo incluso máis xusto. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Ora mesmo, se me vai permitir que comece unha pequena reflexión en verso. Un vello cangado nun pau de sanguiño, o monte atravesa de cara ao luar, vai canso. Unha pedra topou no camiño e nela sentouse para folgos tomar. Veñen con tonterías, non? Si iso é un plural majestático dirixido a todo o conxunto das alegacións, eu non veño con tonterías, veño con argumentos e veño co meu dereito a poder presentar alegacións. Consecuencia, ben, se vamos por aí, vamos un pouco averiado. Eu entendolle a señora concelleira de Facenda, toda a súa argumentación ya entendo perfectamente. E, en gran parte, non lle falta razón. Non lle falta razón, que é moi difícil tentar facer, saber quen está, quen non está, etc., etc. Mal andaríamos se supéramos en todo momento, con todo rigor, quen está e quen non está en cada casa. Hai unha forma que é o padrón, e o padrón di o que di, é perfectamente asumible o que acaba de manifestar, gran parte do que acaba de manifestar a señora concelleira. Me chama atención, ou non debera chamarme atención, porque as cousas aquí van como van, con todo o apuro que van, que as alegacións non foran dictaminadas pola comisión informativa, como é de carácter preceptivo e obligatorio que as alegacións presentadas tras a aprobación inicial de unha ordenanza sean dictaminadas pola comisión informativa correspondente. O carácter preceptivo dos ditames das comisións que garantiza o procedimento. A aprobación dunha ordenanza, aprobación inicial, exposición pública, resolución de reclamacións, aprobación definitiva polo Pleno. Consecuencias de emitir o ditamen, posible vicio de nulidade, ao ser un defecto de forma esencial, e infracción do dereito dos concejales, dos membros da oposición, neste caso, a examinar o asunto antes en plenaria a antelación necesaria para o seu debate. E lle vou contestar o que me vai contestar usted a min. Así de claro.
E hai que ter as cousas, os escenarios hai que preparalos ben. E usted os prepara moi, pero moi ben. Todo o que acaban de dicir non vale de moito, porque ao haber declarado a urxencia por parte do Pleno pasa por encima de calquer obligación que se poda ter de pasar o asunto pola respectiva ou correspondiente comisión informativa. E continuo con pouco que decir, pouco máis que decir. Eu, como xa teño manifestado, a mí non me parece ninguna atrocidade que se suba un euro ao mes, non me parece unha atrocidade. O que me parece un pequeno desandar é o feito contra todo informe ou contra todo que se pode dicir que paga o mismo un que pagan 4. Usted fixe unha manifestación ao principio de todo que decía que se paga máis, vamos a ver, menos basura no rural que no urbano. É certo, pero é de toda a vida. E menos basura en Muros fai 50 anos, porque unhas casas con outras, pois tiñan o que chamaban, tiñamos eu tamén, meus pais, a famosa Bilbao número 9. É dicir, que se queimaban, os residuos se queimaban. Pero vamos, o que non produceu, o que podía producir de bo, de calor ou de non acumular o residuo fora, producía arriba, botando fume, botando lume. Bien, con todo, eu lle agradezco, acabo de oír unha frase preciosa, que di por parte da señora concelleira, hai que someterse ao paraguas da lei. A lei, estamos referindo á lei 7 de 2022. Nos informes os que poden acceder, todos os informes, supoño, tanto de intervención como de tesorería, como daqui ou da lá ou colá, se fala do que hai que falar. Eu lle agradezco moitísimo que non se fale tamén do que hai que falar, porque se hai que someterse ao paraguas da lei, había que someterse a moitísimo máis, e iría en detrimento do bolsiño dos veciños, xa está bastante averiado. Entendo, como se fan os informes, que hai que facelos así, e pasar. E agradezcolle que asuman ustedes esta responsabilidade. Que non vai pasar nada, porque non é un problema solamente de Muros. Está se dando un problema a nivel de toda España con este pedimento que fai a lei que se foi tranquilamente a un famosísimo Real Decreto 3.250 de 1976 que falaba de que cando o que faga unha obra, obra que teñen que pagar os veciños, a parte proporcional que lle corresponda, por metros ou inventos. Bien, eso afortunadamente desapareceu, pero ahora mismo volveu e agradezcolle novamente que se fixeran os informes como se fixeron para non sacudir os bolsillos dos veciños. Moitísimas gracias. Ben, rematou. Pois, mire, vou comezar contestándolle a vostede, porque así a xente é capaz de seguir máis o fío. Bueno, o da urxencia, pois como xa contestou vostede, xa o deixamos quedar aí. Pero referíndose en concreto á súa alegación, vostede fai unha alegación. E vou na ler, que esta parte manifesta o seu total desconformidade co modelo tarifario aprobado, en especial coa imposición dunha cota fixa idéntica para todos os domicilios, con independencia do número de persoas convivintes, o que supón unha quebra do principio de capacidade económica, así como do principio de proporcionalidade e xustiza tributaria no ámbito local. Que o Concello xustifica a nova taxa no principio de quen contamina paga. Non a xustificamos nós, de feito, nós non facemos referencia a esa alegación de quen contamina paga, sí que o fai a lei, nós non. Porén, a cota aprobada non se calcula en función de residuos xerados nin sequera de indicadores indirectos como o número de habitantes empadroados por vivenda, polo que non garda relación co custo individual producto do servicio. Ben, a lei di quen contamina paga, non quen vive paga, porque se unha das cousas que pretende fomentar este cambio na lei é que se inclúan
que se instauren nas vivendas e nos usuarios do lixo e demais prácticas que axuden a reducir a xeración de residuos. Se lle imos a cobrar a xente simplemente por vivir, non estamos en ningún momento tendo en conta o que se xera. É dicir, non estamos cumplindo o que en contamina paga. Ese é o principal problema de poñer indicadores indirectos. Os indicadores indirectos o que fan é gravar dunha forma que non é a real que pretende a lei. Falaba a concelleira do Partido Popular do número de veces que vai o camión por unha ruta, que hai diferencia entre rutas rurais e rutas urbanas. Aquí estamos falando do coste do servicio, pero non do que xera cada vivenda. E a lei di hai que pagar polo que se xera, non hai que pagar polo servicio que che dan, hai que pagar polo que xera. Cada quen tense que asumir. E dixo vostede ben, segundo a lei, habería que asumir o 100% do custo. E é certo que nós aquí xogamos coas distintas opcións que dá a lei para, coa modificación que se fixo, modificando a taxa e non a ordenanza, non ter que asumir o 100%, porque se modificásemos a ordenanza, sí que habería que asumir o 100% do custo, e xo dixo vostede, iso non implicaría €1 ao mes por vivenda. Eso implicaría duplicar a taxa que van a pagar os veciños. Sí, houve que facer un movimento de arquitectura administrativa, por chamarlle de alguna forma, para evitar que recaese o 100% do custo. E agora, referíndome á concelleira do Partido Popular, o primeiro que lle vou a pedir é que, por favor, non minta, porque isto ata me molesta e enfádame. Di vostede que en ningún momento o grupo ao que eu pertenzo durante a época do COVID se puxo en contacto co grupo de goberno. Esa é a mentira máis grande que hai debaixo das estrellas, porque, perdoe, 2 días despois de decretarse o estado de alarma, eu chamei directamente a súa portavoz, non llo debeu de contar tampouco, eu chameina preguntándolle se necesitaban algo e lémbrome perfectamente da frase que lle dixen: ningún de nós levábamos no programa electoral a asumir unha pandemia. Esa frase exacta dixenlle eu a súa portavoz e dixenlle: estamos aquí para o que precisen. E de feito, o grupo que eu pertencía mandou unha serie de propostas de actuación para que fixesen dende o grupo de goberno no que vostede estaba. Non as fixeron, pero nós mandámolas. Entón, o primeiro é non mentir. E con ese arranque que tivo vostede, xa indica moito de por onde vai. Segundo, di vostede, non fixo falta modificar a taxa. Sabe vostede que gran parte do custo que hai que pagarlle agora a mancomunidade en tema de xuros ven dado pola actualización do canon do lixo que non se fixo? É dicir, non estaba subindo o lixo, claro, non. Estábase actualizando o canon do lixo, pero non estaba subindo o lixo, non era necesario subir a actualizar as cotas. En 11 anos pagábamos o mismo, aínda que FCC acabase levando a Mancomunidade de Serra do Barbanza a un proceso xudicial por non ter actualizado a cota do lixo e os concellos non se tivesen posto as pilas. Neste sentido, direille que hai un concello na nosa ría que actualizaba o canon ano a ano, que, por certo, é do seu grupo, pertence ao mesmo partido que vostede, e, bueno, ese concello, a verdade é que ten a mitad do traballo feito en canto canon, porque foi cobrando os veciños. Vostedes din que non facía falta, pero, bueno, é verdade, estábase recadando menos da metade do custo do lixo, pero non facía falta actualizar a suba do canon. Bueno, os números, pois, sin facer falta calculadora científica, eu sei que se recaudo menos da mitad,
non me chegan os cartos para pagar o lixo, é verdade, e non fai falta a calculadora científica, 2 máis 2 son 4, de toda a vida. Sobre os criterios indirectos que comentaba vostede, sobre cantas veces pasa o camión, xa lle contestei ao señor Lago Álvarez e xa fixen tamén alusión precisamente ao cantas veces pasa o camión pola porta. A min podeme pasar o camión 3 veces a semana pola porta, que se eu quito 3 bolsas cada día, pois o lixo acumúlase na porta, bueno, no contenedor, e non se está reflectindo o que xero, está se reflectindo o que custa que pase o camión cada 3 veces e que haga acumulación de lixo na rúa, non o que se xera. Sí que é certo que eu faltei a última reunión da Mancomunidade de Concellos. A súa compañeira tampouco lle debeu de contar que precisamente desculpeime unha media hora antes dicindo que non me daba tempo a chegar porque tive un problema persoal que creo que non fai falta contar aquí. Esa é a realidade, porque non faltei a ningunha das reunións da Mancomunidade, as que, por certo, sí que faltou en máis dunha ocasión a súa portavoz. Nas reunións da Xunta, a primeira que faltei foi a da semana pasada, porque tive un problema persoal, e disculpeime Bueno, hai un chat de WhatsApp onde estamos os membros da Xunta e disculpeime aí, porque creo que todos somos conscientes de que ás veces pode pasar calquer imprevisto persoal. Hoxe mesmo faltan 3 concelleiros do seu grupo, bueno, pois polos motivos que fosen, aos que disculpamos. Eu entendo que calquera pode saber que hai veces que pasan cousas e que non fai falta que expoñamos aquí a nosa vida persoal. Porque eu polo menos non a vou expoñer. Xa exposta abondo está, gústenos máis ou menos, entón hai cousas que non vou expoñer, e unha delas foron os motivos polos que non puiden chegar a esa reunión, e non con media hora non me daba tempo de dicirlle a ninguén, mirade, arrancade vos, porque cada un tiña xa tamén a súa xenda organizada. Pero é certo, sí, non fun a esa. Hai unha a que non fun. O día seguinte estaba chamando a quenes asistiron para que me contasen o que pasou ali. Unha cousa non quita a outra. Unha cousa que non poida ir e outra cousa que non me informe. Ben, sin moito máis, insistimos en que esta modificación é a menos gravosa posible para a veciñanza, que creemos que, como xa dixen antes, non é a veciñanza quen ten a culpa de que non se poidan poñer parámetros directos, porque é o que hai que facer. A lei pide parámetros directos e non parámetros indirectos, que midan a xeración de residuos. Entón, volvemos a insistir, probablemente haxa que facer modificacións de cara aos vindeiros anos. Haberá e témonos que poñer todas as pilas en instaurar sistemas de medición real que xa existen, pero que teñen un custo elevado para a súa instauración, como é, bueno, pois o custe por bolsa, ou o tarxeteiro nos colectores, como xa se fan en moitos sitios, pero a realidade é que a día de hoxe as propostas que se fixeron nas alegacións son todo medidas indirectas, e as medidas indirectas non contemplan o que se contamina. Contemplan parámetros indirectos que non son reais e que non fomentan a separación e a disminución de residuos. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Bueno, pois referidas ás últimas verbas súas, as verdades parece que doen. Que pena de que hoxe non este Inés. Mandar un WhatsApp media hora antes a un grupo da Mancomunidade no que non dou chegado, unha de dúas, ou non saliu da casa, por tanto, efectivamente non iba a chegar, ou anteriormente sí que podía ter avisado e delegar. Danos igual, porque verdadeiramente efectivamente, o que se trata ali non depende só da súa votación. Todas as nosas aportacións eran dificilísimos, todo era difícil de calcular, menos mal que o de actualizar o censo, pois, como fixo unha empresa externa, pois foron capaces de facelo.
Canto valeu os servicios da empresa externa? Canto supuxo con respecto ao aumento da tasa do lixo? Xa que traballou no asunto, sabe cantas vivendas turísticas hai no Concello de Muros? Para telas en conta tamén. E despois, con respecto á falta de comunicación, xa ve que si houve unha reunión esta última semana, era bo que se retratara nas declaracións anteriores, e si estaría ben que si ela non asistiu, que lle comunicase polo menos que a houbo, xa que chamou o día seguinte, según acaba de decir, e que xa se puseran a traballar na fórmula para pagar os 2.300.000 euros que nos corresponde anualmente, xa o saberá, que xa lle contarían, para voar antes do 30 de outubro de cada ano. E, bueno, con todo isto, non moito máis que dicir. Nós seguimos pensando que esta ordenanza fíxose de forma apurada, seguramente que con boa intención, nadie o dubida, pero vendo como dependemos da mancomunidade para o servicio, seguimos pensando que era bo agardar as modificacións que van a ter lugar ali, nos estatutos, nas cuotas, no traslado dos residuos a Sogama, que vai supoñer isto para o Concello de Muros, e despois revisar, actualizar e adaptala á realidade inminente que vai a ter o servicio. Rematou? Sí. Partido Socialista. Bueno, non nos contestou o que decir salir de foro, pero bueno. Que lle dou a gana, vamos. Español, que non nos contestou. No controlo yo esto, lo mío no es la... No entiendes que chapajan eles e xa. Sí. Bueno, que non nos contestou que decir salir del foro, pero si viene el diccionario lo miramos. Que lle dou a gana, muller, vale ya así. Que le dio la gana. Claro. Salir del forro igual a que le dio la gana. No contesto, no que o dixe. Menos mal que solo se quedou con salir del forro de toda a exposición. Salir del forro. González. E non se quedou co resto das Vamos cousas. Vamos a intentar non Señora alcaldesa, yo estoy... No salir do tiesto. Tiene que llamarle la atención a la parte contraria, y a la derecha. Yo estoy en mi turno de palabra. Y además estoy muy contenta, estoy contentísima. Porque toda, repiteu, eu fago como cando se fan esas entrevistas na televisión, que empezan a contar cantas veces dixo unha palabra. A señora portavoz do Partido Popular dixo 15 veces, 15, fíxose a actualización, 15 veces, iso é buenísimo. O sea, reconoce de que nós fixemos esa actualización que vostedes non foron capaces de facer. Non foron, nin se sentaron, nin lle pasou pola cabeza. O sea, o seu goberno xogaba outras cousas, non xogaba a solucionar os problemas internos do Concello, non xogaba a solucionar os problemas dos veciños. E vou dicir unha cousa, estamos moi contentos, non solamente porque somos quen e fomos quen de facer esa actualización, sino que hubo concellos limítrofes que nos chamaron para preguntarnos como fixemos e como fomos capaces de actualizar e conseguir eses novos ingresos para o Concello que tanta falta nos fan agora e lles facían a vostedes tamén, que lle fan o Concello para solucionar miles de problemas que teñen os veciños de Muros e para pagar esa parte da subida do lixo e ser capaces de pagalo co mínimo esforzo, como demostramos aquí, que lle estamos pedindo aos veciños un esforzo mínimo. E, ademais, estamos triplemente contentos, porque o debate deste foro, ahora mismo, non foi a cuantía da subida, que era o que esperaban vostedes. Estaban esperando que a subida fora desproporcionada e ter motivos para decir que si nos comunicamos, que si non foi a reunión do lixo a alcaldesa, que si non fun eu, que si... Pero eso non le dimos ese gustazo. A subida é mínima. Entón, os veciños están encantados con que sexamos quen de solucionar o problema dos ingresos do Concello con unha pequena aportación en nombre dos veciños.
E tamén quero reiterar, que xa o dixo a señora alcaldesa, que vamos a seguir traballando en isto porque é verdad que a fórmula que nos aplicamos é a máis xusta e a mellor, sin ninguna dúbida. E, por certo, o representante de Muros Centrado dixo que estaba de acordo ca nosa intervención e que estaba moi de acordo, casi de acordo, co criterio tomado para chegar a esta subida, co cal eu simplemente por coherencia espero ver o seu voto positivo. Nada máis, decir que temos que felicitar todos por esta adaptación, prometerlle aos veciños e as veciñas que vamos a seguir adaptando máis polo miúdo este pago do lixo e que se den conta que con este goberno non imos ser nós quen grave os veciños, que lóxicamente fixémolo da forma menos gravosa para os veciños e máis beneficiosa para o concello. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Non teño moito máis que dicir. Presentei as alegacións en o meu dereito como veciño, inclusive tamén o meu dereito como concelleiro, porque no seu momento votei en contra da aprobación inicial desta ordenanza. Pouco máis que dicir. Graciñas. Bueno, pois xa para rematar, sigue insistindo a concelleira do Partido Popular en entender que hai motivos persoais que nos poden facer non chegar a algo. E aí me quedo, porque me parece unha falta de respeto, porque aquí en ningún momento se pon en dúbida que falten os seus compañeiros. Vostede dou unha explicación e aceptámola. Entón, non me vou meter eu aí en moito máis. Canto supuxo o servicio? Pois, canto supuxo en relación co que se vai recaudar a maiores? Pois mire, máis ou menos, así en números gordos, apareceron uns 1000 recibos máis. Multiplíqueo polo custo polo recibo do lixo anual e sin necesidade de calculadora científica, que eso incluso se pode facer de memoria, verá que o que se vai a ingresar a maiores é unha cantidade nada desconsiderable. Eso só por rematar, porque creo que xa se falou todo, fala do número de vivendas turísticas. Bueno, máis ou menos sabemos o número de vivendas turísticas que temos, porque temos unha técnico de turismo que se encarga de levar ben anotadas todas as comunicacións que nos envía a Xunta de Galicia. Porque se intentamos ir a consultar eses datos no listado da Xunta, pois resulta que está máis actualizado o noso que se fai coas comunicacións que fan eles que o que teñen na Xunta. Pero bueno, aproximadamente temos sobre unhas 200 vivendas turísticas para as que, por certo, a Xunta dá autorización sin contar coa autorización do Concello, que todos sabemos ou deberíamos saber que é indispensable para calquer actividade económica. Pero neste caso, a Xunta do Partido Popular, por certo, dá autorización para vivendas turísticas sin contar co parecer do Concello. Aquí é máis en todos os concellos de Galicia, non é só en Muros. E, ademais, dificultanos moitísimo poder consultar uns datos que deberían ser públicos, pero que teñen público non está actualizado. Ben, e, sin moito máis, que xa nos estendemos abondo, pasamos a votar a proposta de acordo. Votos a favor da proposta de acordo? Abstencións? Votos en contra? Pois queda aprobado por maioría absoluta. Bueno, vamos agora co segundo punto. O segundo punto xa se debateu sobre este tema. É a aprobación do proxecto de obra denominado Construción e Mellora do Parque Infantil e Zona Deportiva en Esteiro e Louro, en Muros. Este é o proxecto que xa se votou aquí no seu día, xa tivo a aprobación do Pleno. A Deputación pideu que se corrixisen
uns detalles do proxecto, correxíronse, deu o visto bo, pero agora a Deputación pídenos que se volva a aprobar en pleno. Por iso se trae aquí. A modificación foi mínima, era relativa aos custos, era unha modificación dentro dos orzamentos, é unha modificación mínima, o que é o grosso do proxecto sigue igual, modificábase o custo que, remuneración por hora traballada, que non coincidía coas das tablas que tiña a Deputación. Pero, como hai unha modificación do proxecto, hai que aprobar, ten que ser aprobado polo Pleno tamén esta modificación. Xa se lles enviou o proxecto, ten o proxecto modificado, ten o visto bo xa da Deputación. O único que nos piden é a aprobación do proxecto polo Pleno. Como xa se falou no seu momento de como ia ser a obra e demais, pois hoxe eu pola miña parte non me vou a estender máis. Partido Popular? Pois isto é doutra problemática do combinado de goberno, porque o 16 de abril convocou a alcaldesa unha reunión para falar do novo Parque de Esteiro. Os veciños sabedores da manipulación desta reunión, que simplemente era para presionar a parte contraria por un problema existente daquela con a entidade de Esteiro, pois a xente que foi, que non foi moi numerosa, expoñendo así ese rechazo, foron ali a explicar ou a poñer encima da mesa o desacordo absoluto pola ubicación do parque. Unha vez máis, non se lle fixo moito caso a estas manifestacións dos veciños. Sabemos que o parque está situado encima do pozo de bombeo, cousa que aquí tamén se criticou cando se fixo o do castillo, pero a zona non ten nada que ver unha ca outra. Pozo de bombeo que cada 2x3 dá problemas, hai que mantelo, hai que levar un camión de succión, a veces o tractor, a veces o camión do GES. Previsións destas tarefas non creo que as tuvesen cando colocaron ali, ou se as fixeron, non sei se pensan cortar a carretera para facer todo isto. Supoño que tampouco lle preguntaron aos operarios como se van a facer a partir de que se instala ali o parque estas tarefas. O mismo que fan sempre, como co punto limpo móvil novo, que non é capaz de xirar para entrar no punto limpo. Despois chegan a un entendemento, vanse recibir cartos da Diputación. Era superurxente facelo naquel pleno, pero aínda que, como manifesta vostede, as modificacións son mínimas, pois tamén ven hoxe, por urxencia. Despois de 8 meses, facer unhas pequenas modificacións pois non deberá ser tan problemático. Pero a Diputación, como todos sabemos, requiere documentacións e procesos administrativos igual que no resto. É normal que pidan a documentación como ten que ir e non como se lle enviou, se lle enviou daquela. O que pedimos é que teñan en consideración a ubicación do parque. Nada máis. Ben, Partido Socialista. Vou intervir eu. Nada, eu quería resaltar que sempre me dixeron, cando non estaba no goberno, as cousas de Palacio van despacio, pero mentras vayan dentro de tempo, a min dame igual. O sea, ainda que sea o último día, calquera obra é importante, en este caso son 2 parques para todos os nenos que están nacendo no concello. O sea, vir agora a, digamos, non, que é tarde non é, hoxe podes aprobar, así de claro. Entonces, a ubicación, eu son de Esteiro, pois igual vou poñer un porcentaje, o 80% quero ali e o 20% non. Que pasa? Que o 20% sempre fai ruido, o que non sempre fai ruido. Entonces, eu falei con xente que ten nenos e encanta a idea. Houve outra xente que dixo, aquí pasa isto, pola carretera general. É un Esteiro, pensando así, para facer un parque, vexo difícil que non sea cerca da carretera, porque o anterior que había era ao lado da carretera. O que está agora está a 30 metros da carretera, o sea, non vexo unha excusa. Penso que toda a obra é boa,
Esteiro necesita un parque, había o problema que había, trasladouse 50 metros á esquerda, o bombeo, eu creo, vin as máquinas ali moitas veces facendo o traballo, non fai falta que se metan dentro, para nada, o sea, o camión pode estar entre a acera e o cacho de aparcamento que hai, pode poñerse ali perfectamente. O sea, é que me parece absurdo poñer excusas cando é unha mellora para todo o concello. O sea, un parque en Louro co necesita, un parque en Esteiro co necesita. E despois do que falemos no seguinte pleno, que hai máis cousas desas. O sea, non o vexo razonable porque é como botar excusas. Fala o último día, xa, pero o fago. O sea, as cousas van como van. O peor sería non traelo, perder os cartos e que non se fixera esa mellora para a veciñanza. Nada máis que añadir. Señor Lago Álvarez. Pouco que decir pola miña parte, en todo caso, vexo que por un lado e por outro que todo isto leva unha lentitud bastante e desafortunadamente bastante visible, non? O importante é facer a actuación, o tema relacionado ca ubicación, sí ou non, pois sempre será discutible, ainda que se houvese disposto de outra e outra ubicación, é moi complicado pois ter a todo mundo conforme. Isto non tiña, perdón, non tiña por que sonar porque eu había posto sin sonido. Ben, teñamos paz, perdón. En definitiva, é moi difícil poñer a compasar o criterio de todo o mundo acerca da ubicación desta servicio, un e outro, é moi complicado, e quen goberna ten a obrigación de tomar decisións que gustarán a uns ou non gustarán a outros. Con todo, que me falta documentación aquí, con todo isto supón os convenios de colaboración ca Diputación da Coruña. Son. Entonces, polo medio me queda un convenio que é o relativo ás actuacións no parque no Pozo do Cachón. Si isto vai ser o convenio, normalmente a Diputación non está firmando convenios co mesmo Concello pois todos os meses, nin cada 6 meses. Si isto é para aquí, se pode entender que a actuación necesaria e económica do Pozo do Cachón vai ser para o ano que ven? Non? Este ano acaba dentro de 6 días. Este ano acaba dentro de 6 días. Entón é bastante probable que o convenio para o Pozo do Cachón non se firme este ano. Pero é outro convenio distinto. Ben. Teñamos paz. Usted morten e posmortem. Moitas gracias. Bueno, pois voulle contestar únicamente á concelleira do Partido Popular porque ao señor Lago Álvarez xa lle contestei. Fala vostede de desacordo absoluto. Ademais, exactamente esa foi a súa palabra. Houve un change.org destes que houve no que firmaron, busqueino porque é o que ten WhatsApp, que o podes buscar, hai 85 firmas. O bo de vivir nun sitio pequeno é que máis ou menos polo nome sabes de onde é cada persoa. Desas 85 firmas, nin a mitad son de Esteiro. E gran parte dela son de xente que nunca pisou Esteiro. Aparte de haber xente de outras parroquias, hai de xente que nunca pisou, hai moitas firmas de xente que nunca pisou Esteiro. Sabemos como os que nacemos xa en épocas digitais, sabemos que moitas veces cando queres conseguir votos de algo, reenvías a todos os teus amigos e acaba firmando para opoñerse a un parque en Esteiro un compañeiro de facultade de Vigo. Esas cousas pasan. Quen di un compañeiro de facultade de Vigo di calquera outra cousa, non? Pero eu, na miña época de estar estudiando fora, tamén lle reenviaba cousas aos meus compañeros e aí firmaba todo o mundo que podía. Eu estou apoiando isto, pido apoios. Change non é unha plataforma excesivamente fiable
para recoller o parecer da maior parte da xente. Xa comentou o noso compañeiro que el tivo contacto directo coa xente de Esteiro. Eu, a cada persoa, a cada familia con nenos que me entrou pola porta, fixen ya a mesma pregunta: que che parece a ubicación? E a verdad é que ninguén me dixo que non lle gustara dos que me entraron, dos que viñeron ao meu despacho, teño que dicilo. Si que sei que hai xente a que non lle gusta ese sitio, pero bueno, ojalá conseguíramos facer unha obra que lle gustara ao 100% da xente. Pero sí que é certo que unha das cousas que nos reiteraban moito na ubicación actual do parque é que é unha zona moi fría, porque a realidade é que entre as corrientes e demais, sin días que non son especialmente fríos, ali fai frío. É unha zona sombría e que ten moita corriente. As veces que levei ali o pequeno, tuvo que estar co samarrón posto porque se morre de frío. E un dos problemas que se lle vía a nova ubicación era que iba a pejar moito sol. Pero a realidade é que neste noso concello, cando temos un día de sol, escapamos para a playa. Facémolo todos. Porque os días de calor, todos intentamos poñernos un pouquiño a solear e a conseguir vitamina D. Paso mismo no parque aquí da Avenida Castelao. Os días que peja moito sol está vacío porque os rapaces van para a playa. Porque senón asanse chalí. E tamén é un sitio que está descuberto. Entón, xa lle digo, sobre a ubicación, consideráronse varias ubicacións. Non hai moitos espacios, porque non hai moitos espacios, a verdad. E creuse que esa era a mellor ubicación. Tuvéronse en conta a situación do pozo de bombeo ali, claro que se tivo en conta. Tivéronse en conta donde se había que poñer para facer actuación, tivéronse en conta todos eses detalles. Entón, non, xa lle digo, o da ubicación xa se considerou no seu momento. Ese desacordo absoluto que vostede di, vamos, non é real, nin moito menos. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Nos normalmente non facemos os comentarios nin as aportacións aquí no pleno basándonos en organizacións de redes, pero canta xente lleveu o seu despacho con nenos de ali, porque ca agenda que ten non creo que foran moitos máis do que aparecen nesa plataforma digital que di vostede. Por suposto que non estamos en contra de ningunha obra, obviamente, está claro, eso faltaría máis. O que sí pedimos sempre é que si se fai, se teñan en conta as aportacións dos usuarios, que creo que por ahora ti non eres usuario dos parques, non? Sí. Por ahora, que se sepa. Entonces, bueno, pois ter en consideración a xente que vai ali, as aportacións que fan. Simplemente eso, é buscar unha zona alternativa que nunca se lle dou a posibilidade en ningún momento, nin na reunión, nin antes, nin despois, nin durante. É iso que xa se falou en varias ocasións. Nin se fixo a tentativa de conformar con esta obra necesaria a toda a xente, os usuarios de Esteiro. Nada máis. Rematou? Si, Partido Socialista. Nada, volvo a repetir que convencer ao 100% é imposible. O sea, se o parque se fai aí, pois hai moita xente que lle gusta, hai pouca que non lle gusta. Ao mellor facémolo noutro sitio e hai moita que non lle gusta e pouca que lle gusta. O sea, crear un equilibrio é moi difícil en este sentido. Eu creo que é acertado polos sitios que eu sei. Sí que falei con xente, eu fillos non teño, pero eu falei con xente que da miña edad que ten fillos e gustoulle a idea. O sea, para mí non hai debate. O sea, é un sitio moi bonito, digo, moi bonito. Problema do bombeo, eu non llo vexo. É que non, eu aquí realmente non quería nin debatir, quería votar a favor de que se faga o Parque de Esteiro e o Parque de Louro e xa está, nada máis. Rematou? Señor Lago Álvarez. Gracias, Presidenta, nada máis que aportar, gracias. Bueno, direille que sí que é certo que teño unha axenda apretada, moitas veces porque estou atendendo peticións, queixas ou propostas
das veciñanza, entre as que se encontran familias con fillos. A parte, bueno, como dixo Damián, que ainda que ele non teña fillos, ten achegados con fillos. O meu neno é verdad que o parque de Esteiro non é o que máis se utiliza, pero teño achegados con fillos que utilizan, sí. Non pode ir ao parque ainda pobre. Teño achegados con fillos que utilizan o parque e os que se lle preguntou tamén pola ubicación e máis os que non son achegados, non... É certo que os que temos máis próximos é nos máis fácil de chegar a preguntarlles, pero houve un momento no que persoa de Esteiro que entraba pola porta e que eu sabía que tiña nenos ou nenas sen idade de jabear polas cordas, preguntábaselle que che parece a ubicación. Primeiro, o que máis insistía todo o mundo é que onde está actualmente fai frío, pero que ademais non vamos a intentar non ver a realidade no que hai agora, na ubicación do que está agora mesmo, pois choca con un evento que se celebra na mesma zona e que non se pode acordonar nin desmontar o parque cada vez que se vai a celebrar ese evento. Entón, había forma de que convivisen as dúas cousas e iso é o que se buscou. Bueno, sin máis, pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Abstencións, pois queda aprobado pola maioría absoluta dos membros da corporación. Ben, o seguinte pleno, tiñámolo agora en media hora, se nos deixade... Bueno, agora en media hora non, perdón, tiñámolo agora. Se nos deixades 5 minutos de... Bueno, 15 minutos de receso, vimos agora de novo, vale? Para que dé tempo a asinar aí unhas cousas. A mandalo a Diputación. Claro, hai que asinalo, hai que mandalo. Pois teño que ir, firmar, ten que firmar tamén a secretaria. Sí, corta. 10-15 minutos.